Vivindo a Costa da Morte. Primeiro pleno aberto deste 2026 e coa visita do alcalde do concello máis pequeno da Bisbarra en canto a extensión pois que, bueno, pois al concello de Corcubión, e xa temos por aquí a Xavier Domínguez. Dro, que tal? Moi boas, benvido. Hola, bons días. Bueno, pequenos pero matóns. Bueno, sí, como se di. pero sí, máis pequeno, que pode, por unha banda, facilitar a xestión ou dificultala. Non sei se cada onde tira máis. Hai un refrán de vello que di home pequeno fol de veneno, non? A ver, sí que é certo que se personaliza moitísimo a política ao ser un pobo tan pequeno e por un lado está moi ben porque tes contacto directo con casi todas as veciñas e veciños do pobo, pero tamén te chaman a certas horas con cousas que casi son de temas particulares e que, bueno, pero bueno, a función dos concellos é eso, pois axudar a cidadanía nas cousas que son competencia e ás veces non competencia dos propios concellos que sempre hai cousas que bueno, trascenden o tema personal e bueno, pues aí estamos. Confianza. Sí, hai confianza, sí. Pódese dicir que somos amigos e amigas todas. Eu iba tamén máis polo tema económico, non? Porque ás veces, aínda que o concello sexa pequeno, que tenga as súas limitacións económicas, hai que facer obras de calado e hai que estar sempre chamando a outras administracións. Sí, bueno, en primeiro lugar quería felicitar o ano 2025 como ten que ser de rigor, non? A toda a familia de Radio Nordés e a todos os ointes de Radio Nordés, en especial as corcubinesas e corcubineses. Sí, as impresións de obras e arranxos e grandes cuestións en Corcubión obviamente non serían posibles sin a axuda da propia Deputación de Coruña co seu plan de obras e servicios e algunhas das axudas que dende a Xunta de Galicia pois vamos accedendo. Son complexas porque é unha administración que a min funcionarios sempre me din do mismo traballo solicitaron unha subvención de 1 millón de euros que unha de 50, pero sí, tratamos de estar en comunicación con todas estas administracións para tentar sacarlle pois o maior rendemento posible para a nosa vila. Pois sí, imos empezar, se lle parece, por aí, por obras. Como está agora mesmo o Concello de Corcubión en canto a obras que poidan estar en marcha e proxectos de obras, gracias precisamente, por exemplo, ao POS, etcétera, que bueno, pues estén previstas para os vindeiras semanas, vindeiros meses. Ben, a ver, no que levamos de ano levamos a executadas unhas máis de 400.000 euros en obras. Nos centramos moitísimo este ano na eficiencia enerxética na nosa Casa da Cultura, que é un edificio que xa ten, bueno, 25 anos casi, e mellorouse todo o que é o sistema de iluminación e seronse unha serie de bombas de calor para que sexa moito máis confortable, incluso cunha subvención recente do GDR, pois renovamos todo o equipo audiovisual do Salón de Actos. Foron solamente aí xa 177.000 euros, dos que o Concello tuvo que aportar casi 30.000, e penso que, bueno, é un edificio que é importantísimo en todas as vilas. As casas de cultura e os polideportivos, como digo eu sempre, son casi as dúas instalacións máis importantes que temos nos municipios. E despois, bueno, se fixeron obras no casco histórico de menor calibre, pero que sí que axudaron a mellorar eses espazos dentro do casco que sempre é agradable para que luzca nas mellores condicións. Ora estás executando unha obra de 45.000 euros na parroquia Redonda, nos camiños de Amarela, que están a pique de rematar, e bueno, temos ahora en marcha empezan hoxe, por certo, na urbanización de Quense, unhas melloras nos firmes e acerados desa zona que están bastante fastidiados, e incluso tamén a recollida de augas do noso polideportivo, que hasta ahora verte todo na beirarrúa e provoca bastantes problemas de humidades e sobre todo tamén bastantes incomodidades
tardes cando se accede sobre todo ao polideportivo e sobre todo polas mañáns ou polas tardes ao colexio público. Bueno, pues por certo, como está a situación aí preto do Concello, onde houbera ese accidente que caera a placa, como está a situación? Sí, estamos en conversas ca aseguradora e coa propia empresa, pero moito nos tememos que vamos a ter que acabar nos tribunais para que se fagan cargo. Unha solución sería que acometer o Concello con fondos propios ese arranxo e logo pois exixirlle ao seguro que se fixera cargo, porque, bueno, a verdade é que non podemos estar máis tempo con ese espazo así sin poder usalo. Para nós é un presuizo grandísimo, sobre todo para a rapazada entre 12, 15 hasta 20 anos que incluso xogan ali a veces ao fútbol, e é un espazo que queremos recuperar incluso e mellorar para o futuro, para nos parece un sitio que se pode facer un montón de eventos e un montón de cousas. Eu este ano, como falábamos antes, eu penso que vai a ser principalmente o ano do paseo marítimo. Temos casi rematadas o proceso para asinar ca Deputación da Coruña unha vez máis un convenio de máis de 100.000 euros para arranxar o que é o firme do paseo marítimo dende a curva da Viña hasta o fin da praia. Despois quedaría outro tramo máis que había que cometer no futuro. Vamos a por fin actuar na Praza Castelao. Temos proxectado de destinar tres subvencións para empezar esas obras de remodelación da Praza Castelao, posto que bueno, tanto a Deputación como a Xunta o millón sobrepasa 1 millón de euros a actuación de modificación do que é ahora mismo a Praza Castelao, pois non nos queda máis remedio que ir xuntando algunhas actuacións e ir pois completando por fases ou por zonas esa mellora da plaza. Ainda estivemos ahora calculando un pouco o orzamento, e este ano creo que vamos a destinar máis de 250.000 euros para, entre unha axuda da Deputación da Coruña para mellora de cascos históricos, que son 140.000 euros, outra nominativa da Deputación, e depois unha actuación de 30-40.000 euros da Xunta da Galicia polo programa de envellecemento do litoral. E, bueno, por menos actuar naquelas zonas que necesitan máis reparacións ou adecualas un pouco a nova situación do tráfico que se está dando na vila. E despois eu creo que este sí que vai a ser o ano de que podamos abrir o centro de días e todo vai segundo os nosos plans. Non quero anticiparme, pero creo que estamos máis cerca que nunca, e penso que despois do verán na mellor podemos estar falando da inauguración dese centro de día. Eses 3 puntos creo que para nós, que non é pouco, creo, sería tal. Bueno, e no paseo marítimo obviamente tamén a famosa unión dos paseos, claro, que temos que facer o pleno para cederlle os terrenos a costas, e empezarán xa canto antes a facer as obras, e antes de que remate esta legislatura creo que vai ser unha realidade. Bueno, como me mezclou aí varias cousas de asuntos, pero enseguida retomamos o tema de obras da Praza Castelao e o tema do tráfico, que tamén algunha dos grupos da oposición preguntaba sobre eso, pero quedome co tema do anuncio do centro de día antes sobre o verán. En principio a previsión ou a esperanza de que se pode inaugurar contando coa Xunta de Galicia ou directamente o Concello.
A ver, que a Xunta de Galicia seguimos reiterando a nosa solicitude de reunión ca Consellería, pero dado que nos están dando largas, pues nos tuvimos que buscar un pouco as castañas e nada, con entidades sociais e mediante algunha axuda da Diputación e da propia Xunta, que obviamente, ainda que se poña un pouco de perfil neste tema, terá que aportar algo, sobre todo cando no funcionamento, claro, que isto é a parte que ten que aportar a Xunta de Galicia aos usuarios e as usuarias que entren no centro de día. Na Xunta de Galicia estamos pendentes a ver se nos meten unha man co tema dunhas pequenas reparacións que hai que facer, posto que o edificio se leva moito tempo cerrado, pero fai falta amoibalalo, poñelo día ao ascensor e montar unha cociña e bueno, cambiar o sistema de calefacción que ten uns acumuladores térmicos antigos que ahora mesmo están desfasados e bueno, sería unha actuación de uns 90.000 euros que había que acometer ou mediante a Xunta ou mirando algún tipo de subvención por outra canle, pero non vamos a agardar máis por este tema porque é unha aposta, foi o noso penso que o péndulo da legislatura. Levamos traballando moito tempo con isto e facendo moitas reunións e pedindo moitos números e bueno, teremos que abrilo sempre de xeito público e mediante asociacións ou entidades sociais que den cobertura pois a xente que precise este importantísimo servicio, non solamente a xente de Corcubión, sino a xente de arredores que teñan que usalo. Pues quedámonos con ese anuncio, mediados de 2026, apertura do centro de día en Corcubión, logo de tantos anos esperando por esa infraestructura. Imos a escoitar algunha das cuestións que fan dende os grupos da oposición. Imos empezar sempre con Corcubión, con Alfredo González, porque falaba precisamente desa remodelación na Praza Castelao e, bueno, as consecuencias da peonalización. Bueno, pues escoitamos a voceiro deste grupo. Bueno, queremos trasladar unha duda que os veciños e veciñas de Corcubión, moita cantidad de xente nos preguntan, e é, pois, cando pensan retirar desde o goberno municipal os macetóns que están ubicados nas rúas da Praza de Castelao, xa que remataron as festas e tamén rematou o plan piloto experimental peonil. E tamén estamos interesados en saber para cando se van a presentar os orzamentos de 2026, porque xa o ano 2025 xa rematou e pois ineficazmente non se presentaron. E por último, queremos tamén facer fincapé en varios plenos xa preguntamos acerca deste tema, e é un plan xeral de ordenación municipal, é dicir, o PESON. Queremos saber se este documento se iniciou ou non se iniciou, porque é un documento desde o noso punto de vista fundamental para planificar o futuro de Corcubión desde un punto de vista urbanístico e máis de crecemento. Non podemos estar máis tempo sin este documento, non? Bueno, pois imos deixar o tema do orzamento para un poquinho máis adiante, porque tamén fan referencia os outros grupos, e centrémonos Praza de Castelao, falaba desa remodelación, e tamén un plan que hai co tema do tráfico. Ben, o tema de ordenar ou organizar un pouco mellor o tráfico tamén é unha cuestión que levábamos todos os grupos políticos no noso programa de goberno. Nos creo que de xeito valente pois fixemos un plan que as súas carencias, pero que pensamos que foi moi positivo para a vila de Corcubión. Falan de retirar as macetas, e sí que ben é certo que esta
que a prórroga do sistema peonil remata justamente mañán 8 de xaneiro. Estamos traballando nunha ordenanza municipal que regule ben estes aspectos, porque sí que é unha ordenanza que non é das máis antigos que hai no Concello, sí que non recolle ben este tipo de cuestións de peonización de rúas. Pero bueno, o noso plan de peonizar Corcubión siga adiante e iremos dando os pasos. Esperamos que as obras que mencionaba anteriormente se ordenen ben eses espazos e que se poda facer un espazo ben definido para vehículos e para peóns, pero bueno, seguimos adiante con nosa idea de peonizar. E o plan xeral? O plan xeral sí que é certo que está en riba da mesa. Estamos ahora traballando no PEPOCH, que se foi aprobado inicialmente no pleno. Ahora mesmo está en fase de comunicación aos veciños e veciñas e intentamos que é o plan especial do casco histórico que bueno, por lo menos vai ordenar o que é esa parte da vila. E pensamos que neste ano pois debería aprobarse definitivamente. Pois ese plan será no que se traballa tamén aí en Corcubión. Vamos a escoitar outro dos grupos da oposición. O Partido Socialista, que fala, de falta de resposta a algunha das cuestións que lle veñen plantexando nos últimos tempos, mesmo fala, agora escoitamos, de parálise administrativa no Concello. José Antonio Louro, que é o voceiro dos socialistas. Bos días. Os socialistas de Corcubión queremos preguntar nesta ocasión sobre a situación administrativa no día a día do Concello. Por que non contestan os escritos que presentamos solicitando información sobre temas variados? Teñen algo que ocultar? Porque están obrigados a contestar nun prazo determinado ou están esperando a que tomemos medidas máis drásticas para que nos fagan caso? Por outra banda, e decidindo no que entendemos que é unha parálise administrativa que hai no Concello hoxe en día, que pasa con expedientes tan importantes como os orzamentos, a RPT ou a modificación do plan especial do casco histórico? Moitas gracias. Pois esa, digamos, cuestión sobre falta de resposta e xa nos mete no tema económico do Concello. Dos orzamentos, que preguntaba antes tamén Alfredo. Ben, o tema dos escritos do Grupo Socialista que bueno, está no seu dereito de pedir todo tipo de documentación. Ás veces a propia secretaria creo que xa lle traslada que o que piden a veces é un pouco difícil de respostarlle, como por exemplo unha serie de contratos da seguridade a domicilio, unha porque conteñen datos confidenciais. Eu Pepe, eu penso que vai ser respostando pouco a pouco. Sí que é verdad que hai 5 días de prazo, pero sabemos que a situación que temos no Concello con unha acumulación en Secretaría que, bueno, trasa un pouquiño este tipo de cuestións e creo que sei que, bueno, que falan ca propia secretaria e que, bueno, lle traslada un pouco isto, que a veces o volumen de documentación que se pide pois é bastante grosso como para que podan recibir unha contestación nestes 5 días. Tratamos de responder a todos os escritos da oposición principalmente e nada, despois o tema dos orzamentos, aprobamos a mediados de 2024 e non vai a ir neste pleno de xaneiro os orzamentos, pero si no próximo de marzo deberíamos ter xa proposta, polo que en breves tamén os chamaremos a oposición a consultas para que nos den a súa opinión ou se teñen algunha cuestión que engadir. Os orzamentos son, ahora mismo está a secretaria mirando o que é o capítulo de ingresos. Sabemos que os orzamentos municipais teñen que ir
equilibrados tanto no apartado de ingresos como de gastos. Está facendo eses últimos cálculos, actualizar todo o que é a masa salarial das traballadoras e traballadores municipais, que este ano 2025 supuseron hubo unha subida do SMI, do salario mínimo interprofesional, e máis unha subida de 2,5, actualizar todo ese tipo de salarios, e penso que despois o resto dos capítulos xa sabemos que con un orzamento tan pequeno ten pouco a marxe de maniobra, pero penso que vamos ir a uns orzamentos que serán os máis grandes da historia de Corcubión. Como está a economía? É dicir, hai agora mesmo remanente? Como está a situación económica do Concello? O Concello do Corcubión agora mesmo económicamente está moi ben, está en números positivos. Vamos a pichar o ano con remanente positivo, incluso penso que a mediados de febreiro sabremos exactamente cando se faga o peche total das contas. Creo que ainda se vai incorporar algo máis ao remanente, a pesar de que, bueno, tuvimos foi un ano de bastantes gastos, pero fomos canes de equilibrar un pouco a balanza e non movernos ningún ápice dese 1.500.000 euros que temos de orzamento, insistindo sempre nas axudas da Deputación e demais da Xunta, que son os que nos dan un pouco máis de oxígeno, non, para sobrepasar estes baches, sobre todo en servicios sociais, o plan de servicios sociais da Deputación, que nos axuda moito, pero penso que en números digamos xerais, o Concello de Corcubión é un concello que está saneado, que paga as súas facturas en tempo. Salía fai pouco na prensa que éramos dos que mellor pagábamos, e bueno, penso que vamos bastante ben neste apartado económico. Apartado económico que ten que ver tamén coas tasas, os impostos. Hai pouco a finais de ano falábamos precisamente logo do último pleno en donde se acordou esa suba de tasas do lixo, sobre todo para vivendas de uso turístico, que é tamén un tema que temos que falar, o da vivenda e da vivenda turística. Vai haber algunha suba máis de tasas? No, este ano nos contempla, como comentabas, o do lixo fai un momento. O que fixemos neste pasado ano foi facer unha actualización do padrón do lixo, que estaba bastante mal, incorporando ahora de cabeza non recordo, pero cerca dos 300 recibos máis, e despois sí que fixamos renovamos esa ordenanza fiscal do lixo, como decías antes, que sí que vai a gravar a ese tipo de vivendas turísticas, que, bueno, xa comenté no pleno, que non ten posibilidade técnica de poder poñer unha tasa turística, é unha maneira de que estes negocios, porque, bueno, ao fin e ao cabo é unha actividade económica que poda revertir un pouco nos costes que ten o Concello, sobre todo no tema do lixo. Como está a situación da vivenda no Concello? Hai vivenda para alugar ou para comprar? Estábamos falando ahora xusto de que temos que volver a reiterar unha reunión ca Consellería de Vivenda, que temos aí dous terreniños pequenos e máis unha ruína que podíamos ofertalles para facer vivenda social, e incluso temos unhas vivendas no antigo, do que era o antigo xulgado, o sea, no xulgado, do que era o xulgado, ahora hai unhas vivendas sociais que necesitan unha pequena rehabilitación, e queríamos sobre todo para a vivenda social, que a xente que máis o precisa e que ten poucos medios económicos para acceder, xuventude ou algunha situación que se poda dar complexa económicamente, pero bueno, sí que é bastante complexo atopar pisos de alugueiro en Corcubión. Penso que no resto dos concellos está pasando algo parecido. Sí, no
non é doado e moita da culpa, ou mellor non toda, pero sí influye todo o tema de vivenda turística. Sigue aumentando o número de vivendas turísticas aí no concello? Sí, a ver, algunha vai entrando, tamén sí que é certo que algunhas se vai dando de baixa, pero bueno, andamos eso, non 150 vivendas de uso turístico en total en Corcubión. Outro día estaban aquí os hostaleiros de Fisterra que estuven escoitando e creo que falaban de 600 ou 700. É unha barbaridade, non sei se terá que haber algún tipo de programa ou isto que garantiza pois, o acceso a vivenda para un alugueiro dunha familia que comece a súa vida en calquera de nosas vilas, e porque, bueno, os prezos que se están poñendo, porque, bueno, o tema do alugueiro turístico tamén o que fai é encarecer o alugueiro tradicional. Entón, é unha problemática que está enriba da mesa e que temos que contemplar e que en serio, porque a verdade é que dá mágoa a veces que te veñan o Concello, por favor, se sabes algún piso de alguén que alugue, por favor, tal. Entón, xa te digo, algún día penso que se terá que regular de unha maneira e... Sería con axudas, por exemplo, para no rural, para establecerse no rural? Sí, nas aldeas, en Corcubión, a xente se está animando a facer casiñas e tal, é a opción do rural, non? Pero bueno, a xente quere vivir na vila, sobre todo nese casco histórico que temos, por lo menos no que atinxe a Corcubión. E xa te digo, do que falábamos antes, mediante a Consellería de Vivendas, que se nos rehabilitara ese edificio que temos en ruínas na rúa Rafael Juan, e máis 2 pequenos solares que temos que pondríamos a súa disposición, pois... Son enquenses? Son os da Sareb, esos? Non, son outros. Os da Sareb é outra cuestión que estamos tamén traballando coa Sareb e coa Consellería para, bueno, a ver se somos capaces de darlle saída a ese espazo que temos privilexiado ao lado da praia de Quenxe, e que o Concello volva a disfrutar dese espazo e para poder, bueno, usalo para algo dotacional, meter un pequeno parking para a praia, uns parques infantís, uns merenderos, e tamén é un tema que penso que en 2026 se pode resolver. Bueno, pues eses terreos e os outros dos que nos falaba para unha posible construcción de vivenda social. Pretende xa un proxecto ou de momento non está? Non é proxecto, simplemente hubo a Consellería este ano sacou unha orde dicindo que se os concellos puñamos a disposición en Carballo, se fixo que van a facer 700 vivendas e tal, porque obviamente 700 non dan. O Gallato veramos un espazo así para poder facer un edificio así, pero non, simplemente, xa te digo, para facer rehabilitar as que hai e que, bueno, que se podan construir aí, pois, eso, unhas vivendas sobre todo de carácter social para a xente que o precisa e a xente nova que está empezando que lle fai falta. Quedábanos por escoitar ao voceiro do Partido Popular, a Pepe Domínguez, que inaugura neste 2026 preguntar sen preguntar. Ahora escoitamos unha modalidade nova do voceiro do Partido Popular. Aínda que sabemos que podemos preguntarlle ao señor alcalde sobre as múltiples cuestións que afectan o noso concello, tamén sabemos que nos vai a contestar o que considere oportuno. Así pois, poderíamos preguntarlle sobre o orçamento para o ano 2026, pero seguro que nos dirá que se prorrogan os do 2024 e que os servicios técnicos non dan para máis. Tamén poderíamos falar do balance que fai sobre o experimento peonil da Plaza Castelao, incluídas as xa famosas cámaras, e de seguro que dirá que foi todo un éxito. Poderíamos igualmente falar sobre a inexistente programación cultural sobre o testimonial alumeado de Nadal, sobre as actualizacións e as subidas de tasas e impostos, de tantas cousas, pero o alcalde sempre dirá que a xestión do Concello é exemplar.
Moito nos tememos que este ano, 2026, vai a ser un exercicio novamente de trámite, á espera dos primeiros meses do 2027, no que si teremos orzamentos con 2 ou 3 execucións de obras, porque en maio dese ano teremos novamente eleccións locais. Esperemos que nesas eleccións locales os veciños de Corcubión teñan en conta o balance tan desalentador desta legislatura. Gracias, bons días. Pois Pepe Domínguez, que pregunta sen preguntar, dá a resposta e fai tamén unha predicción. Xa fai el todo, xa se autorresponde, máis ou menos, pois intuye o que llevo a dicir. Bueno, Valence, como din os deportistas e os entrenadores de fútbol, a final de temporada, non? E, a ver, subida de tasas, Pepe. Subida de tasas, simplemente quero recordar que fixemos unha pequena actualización do que é o IBI, que levaba 21 anos sin actualizarse, e fixemos no lixo estes últimos meses pois esa actualización do padrón e máis incluir pois as vivendas turísticas. No último pleno aprobamos participar neste convenio entre o Concello de Corcubión, Concello de C, Aguas de Galicia e a Deputación, un convenio para facer unha nova EDAR en C que vai a costar, bueno, máis ou menos un orzamento de 1.300.000, de 13 millóns de euros, perdón, 13 millóns de euros, do que o Concello de Corcubión terá que aportar uns 350.000 euros repartido en 6 anos. Xa explican a Pepe que, bueno, parte das tasas e dos impostos pois van a ir para que o Concello de Corcubión poda facer fronte a estas anualidades para unha infraestructura tan importante como pode ser unha nova depuradora, para que a xente nos entenda, e camiñar por fin hacia ese anhelo que temos todos de ter unha ría saneada e onde o seu sector, que como ex patrón maior da cofradía de pescadores de Corcubión, supoño que lle interesará que a ría de Corcubión pois este apta para a pesca e o marisqueo. Os impostos sirven para estas cousas. Non é creo que non é o concello que máis impostos se paga. Eu quero lembrar que xa o dixen, creo, pola radio outra vez, que vía telefónica no Concello de Corcubión se pagan 56 euros de lixo ao ano, que non penso que non é unha tasa alta. Estánse subindo en todos os concellos, os estamos intentando conter esa subida hasta que tiñamos os números exactos do que nos custa a recollida do lixo. Con tema do lomeado de Nadal, sabemos que o lomeado de Nadal de Corcubión non é o máis espectacular da Costa da Morte. Tampouco queremos irnos a eso. Non pensamos que hai moitas máis cousas onde gastar os cartos dos veciños e das veciñas. Si, penso que foi un ano que tuvo unhas actividades moi boas con este mercado navideño que fixemos durante todo o Nadal. Reforzamos un pouco o alumbrado de navideño e penso que non estuvo mal. Ainda así, digo yo a Pepe que son 8.500 euros que vamos a gastar coa empresa que nos puso parte do alumbrado, porque outra parte estamos recuperando e facendo durante o ano pois as pezas que van completando pois o que temos, para non ter que tirar todo da empresa, que senón sí que nos seríamos en uns números máis altos, que ben sabemos o que se está gastando nos concellos da contorna. E unha que non pensamos que non debemos ir hacia ese xogo de a ver quen mete máis luces, e porque non o vemos prioritario. Sí, obviamente ter unhas luces na vida, pero tampouco volvernos tornos nin establecer unha competición entre
entre vilas, porque a veces dá a sensación de que eso, de ver quen o fai, quen ten máis luces e quen gasta máis. Aí dende a irrupción do alcalde de Vigo e esa loita que ahora se traslada tamén xa no ámbito particular, porque hai algunhas aldeas onde tamén andan os veciños a ver quen ten máis... Sí, a ver, é unha ledicia a ver como a xente tamén participa nos seus balcóns e tal, non sei que, incluso en Corcubión queríamos facer un concurso de bueno, decora a túa fachada con, pero bueno, intentaremoslo para o ano, se cabe. Xa che digo, penso que as Navidades de Corcubión este ano foron do mellorciño que houve nos últimos anos e traballamos arreo e penso que a xente está bastante contenta co resultado. Nas últimas veces que falamos, o alcalde de Corcubión drog foches dos máis contundentes e favorables co tema de mancomunar servizos, moi favorable na mancomunidade de Fisterra, bueno, de ampliar servizos desa mancomunidade. É unha loita, unha batalla perdida e ademais agora creo que ademais se vai encarecer un poquinho a mancomunidade co tema de obras na traída da auga, non? Sí, a mancomunidade vai afrontar unha serie de obras que, sí, como dis que bueno, xa fomos poñendo no ano 23, no 24 tuvemos que poñer algo de cartos a maiores, sobre todo para o sistema da captación, que é o que está ahora máis encima da mesa. Penso que as cousas compartidas sí que pode ser un pouco máis complexas xestionalas, pero vou poñer un exemplo. Nos co tema da peonización do casco histórico de Corcubión, estuvemos contactando con a GAS, a Axencia Galega de Seguridade, para tratar de conveniar un policía local, conveniar, xa non contratar, non? E é imposible, porque ou tes que ter ou ten que ser un concello limítrofe, ou tes que ter ti tamén unha policía local. Entón, penso que nestes concellos que son máis pequenos se agradecería que bueno, que se compartiran este tipo de... Non compartir, que obviamente nos faríamos parte, se conveníamos con CE, Fisterra ou Muxía, un policía local, pues lle pagaríamos a súa parte proporcional. Pero bueno, temas como recollida de lixo, estamos vendo ahora como vai subindo todo por o tema de Sogama. Bueno, Muxía, ¿no? Vimianzo, Camariñas están mirando de facer o conxunto. Sí, estuvemos ainda fai pouco falando co alcalde e o teñen bastante avanzado, e por exemplo a recollida de marrón do contenedor marrón orgánico, nos en Corcubión con unha dúcia deles sería suficiente, a lo mellor con tal de que houbera un camión que recollera o mesmo de Fisterra ou de C que recollera de Corcubión e nos pagar esa parte proporcional, nos saldría máis económico que de a mellor ter que licitar e contratar os servicios solamente porque bueno, o servicio casi o mismo para 10 contenedores que para 50. Outro exemplo podía ser un guindastre, unha grúa que a veces no verán por cuestións de que se aparca mal, pois a veces se provocan situacións de colapso de tráfico por non ter un guindastre que poda recoller un vehículo mal estacionado. Penso que, bueno, sí que entendo a complexidade e sei que ahora mismo a mancomunidade non está dirixida ou nos seus estatutos non contempla este tipo de servicios, pero sí a mellor había que darlle unha volta e cambiar os estatutos e tratar de ampliar ou poñelos como futuribles posibilidades de que se poda, pois, eso, unha policía local comarcal sería, penso que máis eficaz e ás veces hai atos grandísimos nun pueblo e no outro lado non, e bueno, se compartiría mellor, obviamente que asumindo cada concello a súa parte de xestión e de custe. Claro, evidentemente. O que sí, como decíamos, é o tema da auga, esa nova acometida da auga vai supoñer moito gasto para o concello? A nova cometida de auga
ahora a presidencia está en Dumbría con Raúl. Temos aí un proxecto ca Deputación, cuns fondos da Deputación, para acometer esa nova, non é a traída, é o sistema de captación de auga do encoro de Santa Uxía. Xa pusemos os concellos unha parte xa proporcional según o proxecto que había inicialmente. Creo que foran 22.000 euros dunha vez e outra cerca de 10.000. Co paso do tempo nos foi facendo as obras por tema de discrepancias un pouco técnicas ca Deputación, que non entende moi ben que o punto onde se vai extraer agua sea o máis idóneo. Supoño que se encarecerá, pero é unha cuestión que de suma importancia para a comarca, porque xa sabemos todos o que pasa cando se nos desaparece a auga da villa, a auga pode marchar a luz, pero penso que a auga sí que é bastante máis problemático, non? A Mancomunidade está camiñando firmemente hacia executar este proxecto e incluso mellorar todo o que é o sistema de alta todo o circuito de tuberías que hai, tubaxes para poñelas actualizalas, porque é unha instalación que se ten bastantes anos e bastante vai aguantando. Bueno, pues esa mellora do servizo. Quédame un minuto e quédame preguntarle polo Porto Mixto, igual que, pues unha anuncia que neste ano abrirá o centro de día e outros anuncios. Co Porto Mixto teremos algunha novedade importante neste ano, espera, ou non? Estamos ainda nesa fase de estudio medioambiental, a ver como resultan as cousas. Se nos antosa que é un proxecto que vai a ser complexo de executar e de que veñan son moitos cartos. Teria que ser mediante unha axuda da Unión Europea, pero vais dando os pasos e esperemos que nos próximos orzamentos da Xunta podamos ter algo máis concreto para visualizalo, polo menos. Xavier Domínguez, alcalde de Corcubión, graciñas por achegarte até aquí, a os estudios de Radio Nordés, neste primeiro pleno aberto 2026, igual que decía ao comenzo, feliz ano, que sexa un bo ano, tanto a nivel persoal como a nivel municipal, non? A nivel público. Graciñas. Moitas grazas, o sentimento é mutuo. Vivindo a Costa da Morte.